O Salgueiro será o protagonista na sétima semana escolar da Árbore e da Auga organizada pola Deputación de Lugo. Aqueles que vivimos no rural e vivimos na montaña, conocémolo moi de cerca, que é un árbol que o temos sempre moi cerca de nós, moi característico das zonas húmedas. Unha árbore cun significado especial. Un árbore que está preto da agua, un árbore que é moi resistente cando está nos cauces dos ríos, ou nas beiras dos ríos, e mesmo no propio río, pero bueno, que se hai seca, morrerían. Preto de 16.000 escolares e docentes de tres centros públicos da provincia participarán do 19 ao 23 de marzo nas actividades que nesta edición se centran na seca e nos incendios. O obxectivo é chamar a atención sobre as secas e os incendios, educando na conciencia ambiental e na prevención e conservación da natureza, de xeito que o alumnado goce e aprenda ao mesmo tempo. Durante a semana, os alumnos poderán aprender a través de dous libros editados polo Executivo Provincial, un destinado ao público infantil. Unha historia que se chama Agua, o Dragón e o Salgueiro, e, bueno, é unha historia na que tratamos de levar aos máis pequenos esa necesidade de conservar, de saber onde de conservar agua e tal. Creamos unos malos, unos bós. E outro, no que converxe en realidade e mitoloxía para os alumnos de primaria. Tratamos de levarlle esa necesidade de cuidar a agua, coñecer o que é un elemento tan importante para a naturaleza e para nós e para todos os animales como espacio de vida, e ao mesmo tempo como combatir os incendios que destruen a naturaleza. As actividades rematarán coa plantación dun salgueiro en cada centro o día 23.